Ola, que tal, señoras e señores? Moi boas noites, benvidos un venres máis ás Pontes. Hoxe, como sempre, xornada para botarlle unha ollada a actualidade destes últimos 7 días co Concello das Pontes como protagonista. E comezamos co último encontro dos concellos polos que pasa o Camiño do Bispo, ese camiño real que une Mondoñedo con Ferrol. Esta mesma semana, o Concello das Pontes era escenario dun novo encontro entre os distintos alcaldes e integrantes deste camiño que neste caso solicitaban á Xunta de Galicia o seu respaldo para a súa promoción. O Concello das Pontes, xunto con outros 8 municipios polos que transcorre o Camiño do Bispo, presentaron o pasado mércores ante o director do Xacobeo Alfonso de la Campa o proxecto mediante o cal queren impulsar a vía real que enlaza Mondoñedo con Ferrol. O encontro, que estivo presidido polo alcalde Valentín Gonzalo Formoso e a edil Elena López, contou coa presenza de representantes dos concellos da Somoza, San Sadurniño, Neda, Mondoñedo, Abadín, Vilalba, Xermade e Muras, e no mesmo solicitouse o respaldo da Xunta de Galicia para impulsar esta nova vía. Pola súa banda, Ildefonso de la Campa puxo a dispor dos municipios os recursos e o asesoramento necesarios para o impulso desta nova iniciativa e que xa conta con imaxe promocional da man dunha proposta da pontesa Laura Gómez. Agora este debuxo no que se representa o báculo do Bispo de Mondoñedo San Rosendo servirá como imaxe dos cartéis e diferentes elementos de sinalización o que seguirá a creación dunha páxina web común. E con esa imaxe vamos a integrar nos paneis interpretativos de cada concello, nas monteiras que se van a instalar de pedra nos cruces máis importantes dos viais de cada concello. E logo, claro, creemos que é importante unha planificación global de todo o camiño e para iso temos que dar visibilidade a través dunha plataforma digital e un mapa interactivo que englobaría os 9 concellos, a traza que vai polos 9 concellos, con 150 recursos en total, de patrimonio cultural, patrimonio histórico que hai nos nosos concellos e que, bueno, a través dese QR poder implementalo nos paneis interpretativos e estar a disposición de todos os visitantes que veñan a facelo. En canto ao vindeiro encontro será en setembro e cada concello terá nese momento a súa parte do trazado debidamente sinalizada para poder facer unha inauguración oficial de proxecto, co que se busca revalorizar esta roita que pode ser un extraordinario recurso turístico que conecte territorios con gran valor paisaxístico, medioambiental, histórico e etnográfico. E seguimos porque a semana arrancaba neste caso con pleno extraordinario, damando unha solicitude do Bloque Nacionalista Galego coa fin de abordar esa solicitude precisamente de Endesa de modificar o caudal do Eume. O pasado luns, a actualidade municipal chegaba marcada pola convocatoria dunha sesión plenaria extraordinaria á petición do BNG para solicitar o apoio do goberno local a unhas alegacións presentadas pola formación frontista ás modificacións de oficio da concesión de auga para Endesa e a consecuente paralización do expedente. De feito, o caudal que originariamente era de 2.560 litros por segundo, concedido no seu día a Calvo Sotelo, co peche da térmica pasou a 350 litros para o seu uso na central de ciclo combinado. Dende o grupo de goberno non apoiaron esta demanda ao entender que o caudal que antes consumía a central térmica vaise destinar non só a proxectos empresariais que van a chegar á vila, senón tamén a usos domésticos. A SEMADE, segundo apuntou a Dilana Pena, as alegacións presentadas polo BNG poderían supoñer a nulidade do expedente e o retraso de todos os proxectos existentes e futuros para o aproveitamento deste caudal. Pola súa parte, o alcalde Valentín Gonzalo Formoso aproveitaba para lembrar que proxectos como H2 Polo ou Reganosa xa recibiron a concesión de aproveitamento de auga sen afectar ao caudal sobrante e recalcaba que o cambio de titularidade debe ser entre empresas privadas. Finalmente, cos votos en contra de PSOE e Partido Popular e o respaldo do BNG, estas alegacións quedaban desestimadas. Seguimos a falar neste caso do río Eume, pero concretamente do Encontro da Ribeira, porque esta mesma semana, na xornada do mércores, a Xunta de Galicia, ao beiro do Plan Inungal, facía unha nova proba de funcionamento das sereas de alerta do Encontro da Ribeira. Pruebas del sistema de aviso a la población para riesgo de inundación. O pasado mércores volvíamos ter novo simulacro de funcionamento das áreas de alerta á poboación da presa de Ribeira, un encoro que está adscrito ao Plan de Emerxencias Inungal impulsado pola Xunta de Galicia. Contra das 11 comezaron a soar as 3 sereas ubicadas a carón da propia presa, a que se atopa na rúa José Vilabo e Pajón e instalada na rúa da Fábrica, coa fin de garantir a súa operatividade e que a poboación recoñeza este son de aviso de evacuación no caso de que esta infraestructura estivese en perigo de ceder ou contase con unha avería grave. Durante esta semana a Xunta puxo
puxo a proba un total de 41 sereas de outras tantas presas de toda Galicia, dun total de 39 que integran este plan e que pertencen a Alúmina, Emalsa, Endesa, Iberdrola, PHG, Naturgy, Xeal, Adelanta e Augas de Galicia. Ademais de comprobar o correcto funcionamento destes sistemas de alerta, este exercizo tamén serviu para axudar á mellora da coordinación efectiva entre administracións e empresas, así como para garantir a seguridade na zona e manter a poboación preparada no caso de producirse unha situación de emerxencia. Cambiamos de tema radicalmente e visitamos a Concellería de Comercio, porque o pasado sábado poñía en marcha a primeira edición de Mercazoco, un espazo no que se aglutinaron unha vintena de comercios e pequenos establecementos da nosa vila, coa fin de dar conta da súa oferta, neste caso en distintos produtos, e onde pudemos atopar dende roupa, complementos, zapatería ou incluso produtos artesáns. A Concellería de Comercio estreou o pasado sábado unha nova iniciativa dirixida a potenciar precisamente o comercio de proximidade. Falamos de Mercazoco, un mercado que quedaba ubicado a carón do pabillón municipal e que logrou reunir a 18 establecementos da vila con mercadorías do máis diversas. Os bolsos feitos a man de Con lo que tengo, a artesanía madeira de Comeluz, a roupa de Anduriñas, Tres Lúas, Texas ou Urbo, os complementos de Zocos, Culmoda ou Daines, ou os artigos para o fogar de Maige ou La Estrella captaron a atención de veciños e visitantes nesta novidosa convocatoria que volvía a contar co respaldo da Asociación Coempo. Así, durante toda a xornada do sábado, foi imposible non caer na tentación para facerse con algún que outro artigo. O tempo tamén que se probaba a sorte cos 600 euros en premios e as cestas de merenda de Turismo As Pontes que se puxeron en xogo entre os clientes que realizaban algunha compra. A atractiva mercadoría do Mercazoco sumouse tamén o espazo das puntadas con agarimo, onde durante todo o día os integrantes desta asociación estiveron a tecer e ganchillar para, neste caso, conmemorar o Día Internacional de Tecer na Rúa. Na mentras o seu carón, na carpa anexa, houbo tempo para, neste caso, desfrutar en vivo do torneado e talla dos artesáns do colectivo Amigos da Madeira e que se sumaron a esta novidosa iniciativa comercial que de seguro terá nova edición. E que, segundo a organización do evento, a valoración non puido ser máis positiva, non só pola afluencia de público, senón tamén pola posibilidade que esta actividade supuxo para dar visibilidade ao comercio local, aos seus produtos de gran calidade e a atención personalizada e o contacto directo que os nosos comerciantes nos ofrecen. E o rebulir de xente sentiuse e moito nas distintas rúas do centro urbano porque tamén chegaba ata As Pontes a pasada fin de semana unha nova convocatoria da Asociación Galega de Autocaravanistas, terceira vez que escollen As Pontes como epicentro das súas actividades e da man dun interesante programa no que visitantes puideron desfrutar neste caso non só da riqueza natural da nosa vila, senón tamén de múltiples actividades de ocio e tamén gastronómicas. As Pontes volveu ser escollido por terceiro ano consecutivo como sede do encontro anual dos e das integrantes da Asociación Galega de Autocaravanas, unha cita que logrou reunir a 180 vehículos cuns 400 visitantes vidos dende as 4 provincias galegas e tamén dende outros puntos do país para desfrutar dunha fin de semana de convivencia dos diferentes atractivos cos que conta a nosa vila. O Concello das Pontes, xunto co Clube Autocaravanista Principado de Asturias, tamén se involucraron nunha intensa fin de semana que arrincaba o mesmo venres, cando chegaban á nosa vila os primeiros vehículos. Houbo tempo para conversar e compartir impresións nun xantar que se desenvolvía no lago e de descubrir puntos naturais tan atractivos como a Senda da Memoria, a Senda Calvo Sotelo ou o lago, por onde os caravanistas tiveron a oportunidade de pasear e incluso de pasar a noite. A Semade tamén desfrutaron dun paseo pola feira quincenal e houbo quen se chegou ata a Romaría das Merendas na Fraga ou o encontro de palillos da Xanela para rematar o domingo da man dunha mesa redonda sobre o turismo en autocaravana que estivo presidida polo alcalde Valentín González Formoso. En resumo, unha fin de semana do máis completa para estes visitantes que de seguro repetirán a experiencia o vindeiro ano. E falamos agora dunha agardada cita para a vindeira semana porque non podía, neste caso, esquecerse a Concellería de Cultura de celebrar tal e como se merece a noite do San Xoán. E a madrugada do luns ao martes teremos nova edición da Noite Meiga. O vindeiro luns As Pontes vestirase de festa para recibir o verán, porque chega unha nova edición da Noite Meiga. A convocatoria desta noite de San Xoán volve ter como obxectivo recuperar as lendas, rituais e costumes tradicionais da noite máis curta do ano e que volve ter como escenario a Canle Cuarta. Alí, o vindeiro luns 23, dende as 7 da tarde, vaise desenvolver un amplo programa de actividades no que os principais protagonistas serán os máis novos, con teatro, obradoiros de pompas, de xabrón e caracterización. É un espectáculo de rúa que mestura música, baile, xogos e humor. Xa ás 8:30 comezará o xantar popular, con dúas opcións: menú de xardiñas, pan e bebida, ou ben o menú con touciño, churizo, pan e bebida. E dende as 10 teremos a actuación da formación La Banda de Ayer. Coa medianoite arrincará o ritual do acendido da fogueira de San Xoán, que irá seguido dun espectáculo de fogos de artificio e un segundo pase de La Banda de Ayer, co que se vai pechar a noite.
Máis cousas, chega o momento de ir despedindo o curso escolar 2024-2025 e unha das graduacións máis agardadas é a dos alumnos e alumnas da Escola Infantil Municipal A Barosa, que xa en setembro iniciarán nova etapa educativa. 40 nenos e nenas da Escola Municipal Infantil participaban neste acto de clausura, que foi do máis emotivo. Un ano máis, a Escola Infantil Municipal Barosa volvía a despedir por todo o alto os seus nenos e nenas e que en setembro iniciarán a andaina educativa xa nos centros de infantil da vila. Da man do tradicional festival de graduación, 40 pequenos e pequenas foron protagonistas dunha garimosa despedida que ao mesmo tempo vai ser o punto de partida dunha nova etapa, tanto educativa como vital. O Auditorio Municipal Alobi acolleu a pais e nais, avós e tamén corpo docente integrantes da AMPA do centro, nun acto que daba comezo coa intervención da directora Chelo Pernas e que agradecía o esforzo dos máis pequenas ao longo deste tempo na escola e, por suposto, lles desexaba un bo inicio de curso e novos retos. A escola infantil para eles é un primeiro paso, pero quedan moitos por diante, ben o sabedes, sobre todo os que non sodes primerizos. Son novas aventuras que van vir, novos soños e un sinfín de posibilidades que teñen a partir de agora. Gracias a todos vosotros por facer deste día un día de festa inolvidable. Tamén se sumou a estes vos desexos a AMPA da Escola Infantil da man da súa directiva. En nome da AMPA, quero darvos a benvida a este día tan especial. Hoxe un deses momentos que guardamos para sempre no corazón, a graduación dos nosos pequenos e pequenas, que rematan unha etapa moi importante das súas vidas. Parece que foi onte cando entraron por primeira vez por esa porta, coa mochila máis grande que a eles, cheos de curiosidade, un pouco de medo e moitas ganas de descubrir o mundo. Hoxe vémolos medrar, rir e xogar, aprender e compartir e, sobre todo, ser felices. Queremos agradecer de corazón ao equipo docente e ao persoal do centro pola súa dedicación, paciencia e cariño. Gracias por cuidar deles como se fosen os vosos, por ensinarlles tanto máis que letras e números, por acompañalos a dar os seus primeiros pasiños fora da casa. E, por suposto, grazas ás familias, que formamos unha gran comunidade. Xuntas e xuntos acompañamos este camiño cos nervios da primeira vez, co orgullo de cada pequeno logro e coa emoción de ver o seu futuro por diante. Queridos nenos e nenas, hoxe é o vosso día, sodes uns valentes. Deixades a gardería para comezar unha nova aventura chea de cousas maravillosas. Por suposto, os protagonistas fixeron as delicias do público presente cun pequeno baile e tamén da man dun vídeo que recollía varias das actividades que realizaron durante o ano. No queda tiempo por vivir, por un momento podemos compartir esa voz de vivir. Sé que todo un día te irás, pero también sé que jamás olvidarás la amistad que nos unió. Como remate, tocaba recibir o correspondente diploma, que neste caso entregaron os concelleiros Elena López, Tania Pardo e Roberto Rivera, xunto coa dirección do centro, e tamén o tradicional sorteo de agasallos que serviu para clausurar esta festa de despedida. Seguimos con máis actividades, neste caso con esa estrela do primeiro encontro de palillos organizado dende a Asociación de Discapacitados Activos da Xanela. A cita non puido ter mellor posta de longo porque case 500 palilleiras de toda Galicia acudían a este encontro. As Pontes converteuse o pasado sábado na capital da provincia de Arte do Palillado e que a primeira edición do Encontro de Palillos, organizado pola Asociación A Xanela, foi todo un éxito con preto de 500 palilleiras de diferentes puntos de Galicia, Asturias e Castela e León. Dende primeiras horas da mañá, a pericia manual destas artesás chegadas de Lugo, Ponferrada, Burela, Vigo, Ferrol ou Valdoviño tomaban o pabillón municipal das Pontes. Ademais, todo aquel que se chegaba por este espazo non só podía desfrutar do traballo en directo destas artesanas e artesanos, senón tamén dunha exposición protagonizada polos tocados e prantas realizadas polos usuarios e usuarias da Xanela, ademais dunha sesión didáctica impartida por Laude Díaz, Ketty Álvarez e Teresa Pérez e incluso diferentes sorteos e visitas a varios puntos de interese turístico da vila. A convocatoria tamén contou coa presenza das edís Lorena Tenreiro, Tania Pardo, Elena López e do alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, que non se quixeron perder esta cita e que nace co obxectivo de converterse nunha das convocatorias de referenza do palillado galego.
E se antes lles falábamos da graduación dos estudantes da Escola Infantil da Barosa, non nos podíamos esquecer doutros estudantes que tamén poñen punto e final á súa etapa educativa. Falamos dos alumnos e alumnas dos graos de profesional e tamén grao elemental, neste caso do Conservatorio de Música das Pontes, que tamén celebraban o seu acto de fin de curso. O curso 2024-2025 dá xa os seus derradeiros coletazos e dende entidades como o Conservatorio de Música optaron por pechalo por todo o alto. Así o pasado venres, co Salón de Actos da Casa do Peso como escenario, se celebrou o acto de graduación dos alumnos e alumnas que rematan o grao elemental e tamén o fin de curso entrega de diplomas dos estudantes que rematan grao profesional. Unha decena de rapaces e rapazas recibiron da man dos seus mestres o diploma acreditativo dos seus coñecementos que demostraron precisamente con dúas interpretacións musicais. O acto no que tamén participaron as concelleiras Lona Tenreiro e Tania Pardo pechouse coa tradicional entrega de diplomas e agasallos e cunha foto de grupo para lembrar esta data tan significativa na súa formación musical.
Seguimos con música. Despedíamos os alumnos e alumnas do conservatorio e tamén toca despedir ata setembro o alumnado das escolas de música e de baile tradicional. Máis de 200 artistas pasaban o venres pasado, neste caso, polo escenario do Auditorio Municipal Alobi para facer desfrutar a público e visitantes coas súas muiñeiras, xotas e mazurcas. As Pontes e terra de grandes artistas e ano tras ano esta realidade queda máis que demostrada grazas ás clausuras das distintas escolas municipais que ofertan dende o Departamento de Cultura. Un exemplo tivémolo o pasado venres no Auditorio Municipal Alobis, onde se daban cita case 200 veciños e veciñas das Pontes, unidos polo seu amor á música da nosa terra. Celebrábase a fin de curso das escolas de música baile tradicional e, como sempre, cun recital que aunou muiñeiras, xotas e foliadas, todas elas fantásticamente interpretadas por pontes e pontesas de idades do máis variopintas, e que comparten a súa paixón polos sons de gaitas e dos tamborís. Belén Mato, Román Romero, Jorge Vázquez e Zaira Regueira volveron ser os responsables da dirección das distintas modalidades de música e baile e tamén os artífices dun festival no que moi poucos quedaron sentados na súa butaca, xa que o contaxoso son de acordeóns e gaitas non permitía momento algún para aburrimento ou para deixar de mover as palmas ou os pés ao son da música. Os encargados de abrir o festival foron os integrantes das escolas de percusión e gaita coa dirección de Román Romero. Polo escenario do Auditorio Municipal Alobi tamén pasaron os alumnos e alumnas de Pandeireta, que volvían sorprender a veciños e compañeiros con varias pezas tradicionais. Por suposto, as coreografías das xotas e maneos dos pupilos da Escola de Baile Tradicional non podían faltar nesta fin de curso. E malia que xa hai uns días que a Escola de Acordeón festexaba a súa fin de curso en solitario, novamente alumnos e alumnas de Jorge Vázquez ocupaban as táboas do Alobi con varias interpretacións de clásicos do xénero. Como fin de festa, tras facer entrega aos mestres das escolas dun agasallo polo seu traballo, tocaba a foto de grupo e o tradicional pasarrúas ata o patio do Colexio de Santa María, onde mestres e alumnos compartiron festa, música e saborosos petiscos ata a entrada á noite.
Imos a falar de música tradicional, neste caso ímonos cambiar de escenario porque visitamos a Fraga de Dona Rita, porque ali o pasado sábado tiña lugar unha nova edición da Romaría das Merendas. Cuarta convocatoria desta festa tradicional, ambientada nos anos 50 e tamén da organización do Grupo No Cómbaro. A pasada fin de semana chegaba protagonizada da música e do baile tradicional galego e que ademais do festival de fin de curso das escolas de música e danza tradicional, o pasado sábado a Fraga de Dona Rita volvía a albergar a cuarta edición da Romaría das Merendas. A convocatoria volvía a ser un éxito de público chegado non só das Pontes e dos concellos da Redonda, senón tamén de outros puntos de Galicia e incluso de máis aló das nosas fronteiras, e que non se quixo perder esta homenaxe ás festas de antano. As situacións de romeiros de todas as idades, perfectamente ataballados con roupaxes dos anos 50, volvían a acudir a chamada do Grupo No Cómbaro, organizador da convocatoria, e con dúas premisas: botar uns bailes e desfrutar dunha desas romarías das de antes. As dúas cumpríanse con creces dende os primeiros acordes da festa e que chegaban cunha sesión vermuna que a música foi cousa dos grupos Axóuxere, Mae Rañalameu e Benofán, que cos seus ritmos deron paso ás merendas que cada grupo de amigos traía da súa casa. Xa a tarde regresaba a música ao escenario da Fraga de Dona Rita coas actuacións de Sondailla, Algarabía, Aquí e Alá, No Cómbaro, Xosé Liz, Antía Cabeiro, Traspés, Petricor e Osila Bailas. Por suposto, tamén volvía o tradicional concurso de baile agarrao, todo un éxito de participación. E para os máis novos, organizáronse talleres de pulseiras con elementos naturais e unha sesión de xogos tradicionais. Como fin de festa, a noite pechouse cunha foliada popular ata a madrugada. E non abandonamos o capítulo dedicado á cultura destes últimos días. Neste caso, toca visitar o Instituto Moncho Valcarce. Este mesmo ano, este centro optaba por tomar parte no proxecto operístico Loba, impulsado no Teatro Real, para fomentar a aprendizaxe dos máis novos, empregando precisamente a ópera como vehículo. Estudantes de terceiro de secundaria deste centro poñan en marcha o seu propio espectáculo. Os alumnos e alumnas de terceiro e secundaria do Instituto Moncho Valcarce sumáronse este curso ao proxecto de aprendizaxe a través da ópera Loba, impulsado polo Teatro Real. O Auditorio Municipal Alobia acollía a estrea pasada semana de tan etérea música, ideada pola compañía de Estello Perdido, e da que formaron parte unha vintena de alumnos e alumnas do Centro Pontés, baixo a dirección das mestras de música e plástica Rosalía Seijo e Elba Alfonso, respectivamente. No proxecto, no que se buscou incluir a todo o alumnado, cada un dos estudantes contou cunha función, ou igual que unha compañía profesional. De feito, uns adicáronse a escribir os diálogos, outros do Departamento de Comunicación e da Relación coa Prensa. Outro grupo de alumnos foi encargado de exercer de actores e actrices para dar vida aos diferentes personaxes do proxecto e, por suposto, tamén houbo quen se encargou do deseño da escenografía, a dirección ou o deseño do vestiario dos personaxes. En canto á temática da produción, optouse por recopilar diferentes inquedanzas, medos e retos destes rapaces e rapazas. De feito, tan etérea música tiña como protagonistas a dous irmáns, un que se quera dedicar ao mundo da música, pero que o seu pai obriga a dirixir a empresa familiar, e a súa irmá, que precisamente é interesada en coller as rendas do negocio, malia que o seu pai non a ve capacitada nada máis que para estar na cociña e crear unha familia. ¿Qué pasa entonces, papá? Ya he estado pensando y creo que voy a dejar el negocio para que lo herede Gaby. ¿Cómo? Porque, oye, Gaby, ¿no te parece? También se lo podemos dejar a Sara si no te parece bien. Que no, que Sara está ocupada con baloncesto y bachillerato. Pero papá, puedo hacer las dos cosas a la vez. Que no, Sara, no te mereces. El negocio va a ser para Gabriel y punto, ¿vale? Pero papá. Pero nada, ya está decidido. No, así no estoy listo para el negocio, papá. Que sí, hijo, que sí. Si pude yo, ¿cómo no vas a poder tú? Rodrigo, siempre que no es que no. Que sí, mujer, que sí.
A estrela desta produción foi todo un éxito coa lobis en butacas libres para desfrutar desta historia. Familiares, compañeiros e mestres non se quixeron perder este proxecto que non se puido estrear con mellor acollida e que remataba cun gran agradecemento das mestras artífices a alumnos, mestres colaboradores e tamén as familias que respaldaron o proxecto. E tempo xa de falar de deportes porque este domingo regresan as bicicletas ao Lago das Pontes, terceira edición da Mini BTT do Clube Ciclista Terras do Eume e cunha altísima participación. Acardase chegar aos 300 corredores. O Lago das Pontes acollerá este domingo a terceira edición da proba ciclista Mini BTT Vila das Pontes que volve a organizar o Clube Terras do Eume en colabora co Concello. A cita contará con preto de 250 corredores en categorías Benxamín, Promesa, Principiante e Alevín, que deberán afrontar un circuito pola contorna do lago con distintos obstáculos e un trazado moi coidado, deseñado neste caso pola dirección do Terras do Eume. O pasado martes, na propia casa do Concello, a Edil de Deportes Elena López presentaba xunto co presidente do Clube Pontés, Fran Feal, esta proba. Elena López salientaba a relevancia do lago como escenario de grandes eventos deportivos e que logran ser un gran atractivo para visitantes e curiosos. Si no mes de maio tivemos no Lago das Pontes a proba XCO que organizaron eles, pois temos a sorte este domingo de contar coa terceira edición do Mini BTT, que tamén é ali nas instalacións que teñen xa casi montadas no lago. Bueno, que é un placer que esteña hoxe aquí presentándonos a proba, que sempre atrae moitísimos participantes e xente aficionada a bici de montañas. Pola súa banda, Fran Feal apuntaba a gran relevancia desta convocatoria deportiva xa consolidada no calendario deportivo desta disciplina e que por riba a climatoloxía vai acompañar. É unha terceira edición que xa vai contar coa experiencia que temos de outros 2 anos e que esperamos que seña tamén un éxito de participación de todos os rapaces e rapazas nun circuito que está moi ben preparado, que é unha das delicias da comarca e tamén, da zona de toda Galicia. As probas comenzarán a partir das 9:30 da mañá. Xa todos estes días pola tarde esperamos unha gran afluencia no circuito para ensaios, probas e demais. Ademais, vamos ter a sorte de que este ano vamos contar cun tempo espectacular, que, esperemos que así, polo menos, todo o lago que durante o fin de semana esteña totalmente ocupado, con xente, nenos, nenas, pais, nais, é dicir, que esperamos unha afluencia masiva. En canto ao inicio das primeiras carreiras, estas están programadas para as 10 da mañá, aínda que xa os sábados participantes poderán achegarse ata a zona para facer un recoñecemento do percorrido. A entrega de trofeos realizarase unha vez rematen as distintas competicións. Do ciclismo ao fútbol, porque tamén os campos do poboado das Veigas estiveron do máis concorridos nestes últimos días. Tras a celebración do 8º torneo de fútbol 8 en categorías de base, a pasada fin de semana chegaba a terceira edición do As Pontes Cup. Segunda semana consecutiva de intensa actividade nos campos do Poboado das Veigas, porque tralo éxito hai uns días da 8ª edición do Trofeo Vila das Pontes de fútbol base, a pasada fin de semana chegaba a terceira As Pontes Cup. Novamente o CD das Pontes se poñía a fronte dun acontecemento deportivo que volvía a ser un éxito de participación e público con 18 clubes de diferentes puntos de Galicia e unha trintena de equipos en categoría infantil e cadete coa intención de facerse co Trofeo Pontés. En canto aos resultados, en categoría infantil, o título foi para o Lugo, que se impuxo a Penferradina por 3-0. Na final feminina, o campeón foi o Orzán, que tivo que chegar aos penaltis tras o empate co Sofán no tempo regulamentario. Nas finais de consolación, o Mos gañaba o Silva na proba infantil masculina e na categoría feminina, o terceiro lugar foi para o Atlético Arteixo, que se impuxo por 1-0 o Villalonga. Xa o domingo disputábase a fase de grupos e finais en categoría cadete con victoria dosada por 2-1 ante o Galicia de Caranza. E tamén tivemos vela, porque nada mellor que desfrutar das augas do Lago das Pontes como escenario dun novo campeonato autonómico de vela, neste caso na categoría por equipos e na modalidade de Optimist. O Lago das Pontes foise unha vez máis a pasada fin de semana dunha nova proba autonómica de vela. Neste caso, chegaba ás augas do lago o Campeonato Galego por equipos en categoría Optimist. Unha quincena de equipos e máis de 60 regatistas tomaron parte nas 2 xornadas de competición organizadas da man do Clube de Vela Fluvial e o propio Concello Pontés, xunto coa Federación Autonómica de Vela. E o título foi para a tripulación do Coruña 1 Anchoas do Real Club Náutico da Coruña. Pablo Núñez, Pablo Gago, Emma Pérez Roig e Carmen Bermejo proclamáronse campións galegos
puntos en augas pontesas tras lograr os mellores rexistros nas diferentes mangas disputadas durante a fin de semana. Na segunda posición remataba Monterreal Clube de Yates de Baiona, con Alejandro Alonso, Roque Gómez, Alba Estévez e Alba Gómez. E como terceiro clasificado tivemos o Canido 1 do Clube Marítimo de Canido con Laura Pérez, Juan Camacho, Alma Chamorro e Iago Guisande. O Nano Team do Clube de Vela Fluvial das Pontes remataba nunha meritoria sexta posición, cunha tripulación formada por David Villaverde, Paula González, Jaime Barreiro e Xulia do Pico. Pois así lle poñemos o punto final a esta semana. Como sempre, nos volvemos o vindeiro venres. Iso sí, a información continúa na web aspontes.org, nas redes sociais do Concello das Pontes e, por suposto, en Radio Eume, de luns a venres, dende a 1:30 da tarde. Teñan moi boa semana e vémonos o venres.